O Comité de Empresa de Crown Vigo, adicada á fabricación de envases metálicos para conserva, levou a cabo unha concentración diante da planta como medida de presión ante o incumprimento da actualización de salarios e impago de atrasos desde 2010. A empresa que non quere actualizar as nóminas e pagarnos uns atrasos que nos debe por da realización do convenio, da firma do convenio que temos, e entón estamos presionando un pouco para ver que non dilate máis incluso a negociación do próximo convenio. Están dando largas, xa levamos un mes e non fomos capaces de ter nin a primeira reunión. A medida afecta a uns 400 traballadores e traballadoras da planta. Segundo o Comité de Empresa, esta é unha situación inédita nos 51 anos da historia da fábrica en Vigo, e salientan, ademais, que esta situación contrasta cos beneficios e aumento de vendas que Crown experimentou nestes últimos anos, a pesar da crise.